e todas. En primeiro lugar, agradecer a vosa presenza no nome do Centro Social Luis Galloso, agradecer especialmente tamén a presenza de Xosé Becea. Me marco un pouco esta presentación do libro que quero dicir cando digo alto e non, de Xosé. Desde hai un tempo, un dos eixos que traballamos no Centro Social é o tema da defensa do territorio e non hai moito tivemos, por exemplo, a exposición de Óscar Antón sobre a cuestión dos incendios florestais e un tema que acompañamos moito como moitos sectores da sociedade galega é a problemática surxida en torno a posible implantación en Palas de Rei, se non me equivoco, de Altri. Apoiamos este tipo de convocatorias que se fan en contra deste proxecto e para profundizar un pouco no asunto entendíamos que o libro de Xosé Becea era unha boa elección. Xosé Becea, para presentarlo un pouco, Malia que naceu en Barcelona en 1970, está moi ligado a Palas de Rei, Melide, a Terra do Medio. Traballou en diversos medios, en La Voz de Galicia, traballa incluso no Sindicato Laboral Galego. Xa deixei aí uns anos, agora son amo de casa, prácticamente. E nada, ten unha obra considerable publicada que abranxe moitos xéneros, da poesía a presencia da Fenda, a Vilareda, versos para Lema Ponte, narrativa ten Coimbra, ten literatura infantil e juvenil, ten crónica, en concreto Baixo na Preta, xornal de viaxe dun brigadista na Bahía do MST, sobre Santiago de Brasil. Participou en diversas obras colectivas e ten gañado premios como Letras da Cal, Mega Moira, Francisco Añón, unha lista considerable. A súa última, creo, obra é esta, que trata directamente do tema do Altri, pero faino desde unha perspectiva curiosa, moi persoal, mesturando referencias un pouco referencias que non me esperas nun ensayo destas características, no que se mesturan Ramón Otero Pedrallo, Ciorán, Marcús, isto. Mellor que neste caso nos explique un pouco o ensayo, a perspectiva do ensayo e a postura xa respecto desta cuestión. Sen máis, nada, vale. Moi ben, moitas grazas. Vamos falar con este autor, porque teño ainda a Borsa Cascá, que pillei unha gripe hai unhas semanas e ainda teño clase a vale. En primeiro lugar, moitas grazas ao Centro Social Gómez Galloso por este convite. Como dixo aquí o compañeiro, é un ensaio un pouco curioso sobre Altri. Habría que preguntarse se facía falta escribir este libro, porque realmente, cando eu escribín, xa había moita literatura sobre Altri. Tiñamos unha morea de artigos especializados escritos por xente de diversos sectores e eidos da ciencia, que xa nos advertían de todo o negativo que iba a traer Altri para esa terra do medio a que falábamos, e existía incluso o libro de Ramón Varela, publicado por Adegamus, o Informe Altri, onde se fai unha análise científica, racional, pormenorizada, de todo o que supón Altri para o proxecto Gama, para Galicia e para a terra do medio. Porén, eu non quería ir polo lado racional e polo lado científico, porque todo eso xa estaba falado. Eu o que fixen foi coller unha vía tanxente secundaria, digamos, quería escribir sobre o que significaba ese proxecto Gama para un habitante da Terra do Medio, neste caso son eu.
vou facer un inciso, estou falando da Terra do Medio, vale? A Terra do Medio é un topónimo que acuñou o escritor da nosa zona, Xosé Vázquez Pintor, que foi un escritor que naceu en Melide e se criou na Agolada, non? Acuñou este medio para referirse a esa cerna xeográfica da Galiza que é a comarca do Deza, a comarca da Ulloa e a comarca da Terra de Melide, non? Eso sería a Terra do Medio. Cando falo de Terra do Medio, que se pode considerar a zona cero do proxecto Gama, non? Estou referindo a isto. Por onde iba? Agora sí que me perdí. Estaba falando de que, bueno, eso, que eu optei por coller unha vía, digamos, secundaria, non? Para explicar que significaba este proxecto para un habitante da Terra do Medio, non? Entón, este é un libro moi subxectivo, moi sentimental, emocional, visceral, casi por veces, non? E era un poquinho mergullarme nese sentimento de por que eu sentía esa xenreira tan potente contra o proxecto Gama, que iba moito máis alá dos simples argumentos racionais e científicos, non? Para adentrarme nesta cuestión, fixendo sobre todo a través da xeografía. Os dous primeiros capítulos falan de xeografía, da xeografía desa Terra do Medio e en concreto da Terra de Melide, non? Para escribir o primeiro capítulo, que vai de xeografía física, tiven un luxo e un privilexio que non ten ningún habitante que non viva na Terra de Melide, non? E é poder utilizar este libro. Este libro que teño aquí é o Terra de Melide, que se publicou en 1933, vale? En base a uns traballos de campo que se fixeron en 1929. Foi publicado polo Seminario de Estudos Galegos, é un libro colectivo, non? Naquela época, a principios da década dos 30, o Seminario de Estudos Galegos propúxose un proxecto moi ambicioso, que foi de alguma maneira cartografar ou radiografar a identidade do povo galego. E para iso propúxose patear Galiza comarca por comarca, en cada comarca que visitasen, non? Desde unha perspectiva multidisciplinar, pois estudala de arriba a baixo, non? Arqueoloxía, historia, xeografía, etnografía, música, arte, etc. Non? Entón, nos tivemos a fortuna que en 1929 desembarcaron na Terra de Melide persoeiros como Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, Armando Cotrelo Valledor, Florentino Cuevillas, non? Para estudar a Terra de Melide. Chegouse a publicar o libro no 33, como xa dixen, pola editorial Nos, Ángel Casal, e, por desgraza, comezáranse a realizar os traballos de campo xa para o segundo libro, que sería sobre a comarca do Deza, pero, como todos sabemos, en 1936 houve un alzamento militar fascista. Unhas das institucións máis represeladas na Galicia foi precisamente o Seminario de Estudos Galegos, non? Arredor de 80 dos seus membros foron dunha maneira ou outra represaliados, non? Por citar só dous exemplos do seminario, por exemplo, Ángel Casal, editor do libro, todos sabedes que foi fusilado, non? Foi capturado na Arzúa, moi preto da Terra do Medio, na casa de uns familiares onde se estaba agachando en Villantime. E outro membro do Seminario de Estudos Galegos que ten que ver con esa zona foi Camilo Díaz Baliño, que foi asasinado precisamente en Palas de Rei, na parroquia de Sá. Se non me trabuco, antes de ser asesinado foi torturado e amputaronlle as mans, non? Supoño que era o castigo por ter sido artista, que era o crime que cometeu. E son só dous exemplos do que lle pasou ao Seminario de Estudos Galegos, non? O sea, ese proxecto tan ambicioso que tiñan truncouse. Porén, a min, este libro que xa se publicou serviume de punto de partida para empezar con o meu ensaio, non? Porque aquí o libro comeza cun estudo xeográfico da Terra de Melide feito por Ramón Otero Pedrallo, ni máis ni menos, non? Entón, Ramón Otero Pedrallo, que fixo no 29, foi visitar a Terra de Melide, subirse aos cumes máis altos, non? A Castro Pedro, ao Castro Serantes, e facer observacións, non? De todo o que se vía desas alturas, da unha descripción do que era a comarca, non? Que estaba a estudar. Entón, a min, o que me deu foi un informe de como era a Terra de Melide hai un século, en 1929, non? Para poder comparar coa Terra de Melide que eu vexo no ano 2025, non? Como lle sentou a esa Terra de Melide a modernidade, non? O proceso de modernización que todos sufrimos. Entón, eu tamén subín aos mesmos sitios que subiu o Otero Pedrallo,
pero o lugar, a atalaya dende onde fixen a observación máis precisa e quizáis máis expresiva de como nos sentou a noso progreso foi dende o dormitorio da nosa casa, dende a nosa ventá, non? Entón vou propoñer un exercicio de imaginación. Imaginemos que estamos en 1929 e que invitamos a Ramón Otero Pedraño a miña casa, para que se asome a esa ventá. Obviamente a miña casa non existía daquela, pero vamos a facelo igual. Entón, se Otero Pedrallo asomase a ventá do noso dormitorio, miraría cara a súa esquerda, dirección norte, e vería como a serra do Corno do Boi vai evoluindo, fundíndose coa serra do Carión, non? Que morre xusto no centro do encadre. A serra do Carión cae cara a chaira da Madanela, que Otero Pedrallo chama a Gándara de Melide, no seu estudo, e ali probablemente estarían en actúas barreiras que daban materia prima aos telleiros de Furelos e do Leboreiro. Non? Había unha industria telleira moi potente, despois chegou a haber fábricas de ladrillos, semiartesanais, e incluso polos topónimos que hai alrededor, hai algún topónimo que é Oleiros, probablemente tamén habería industria alfareira en alguna época, pero non sei se xa se esqueceu, non? Otero Pedrallo non podería ver a Gándara da Madalena desde a nosa casa porque tería diante apenas a 1 kilómetro o Castro de Piñor, vale? E o Castro de Piñor xa cae cara a depresión do río Furelos, que é un val que cruza de norte a sur, non? E xa cara ao sur veríamos o macizo do Farelo, e xa máis alá, sureste, en dirección a terras de Chantada de Rodeiro, a Serra do Faro, vale? Eses serían os elementos naturais que se verían desde a nosa casa. máis preto de nós, pois, habería, pois, supoño que leiras, prados, animais pacendo, preto do río Furelos, pois, supoño que vegetación de ribeira, ameneiros, etc. Non? Entón, vamos a dar un salto un século, e agora vamos ao presente, 2025, vale? Son eu que me asomo a ventada desa habitación. Miramos á dereita a Serra do Corno do Boi, a Serra do Carión, siguen estando aí, obviamente, pero están completamente iluzadas de muños eólicos. É o parque eólico do Carión, vale? Fora do alcance da miña vista, pero pegada a elas, está a Serra do Vocelo, tamén con outro parque eólico, o parque eólico de Codesás. Decíamos que a Serra do Carión caía cara a chaira da Madanela, e hoxe en día as barreiras están paradas, xa non hai actividade telleira. No seu lugar temos un parque empresarial, un polígono industrial con industrias contaminantes que verten directamente sen depuración ao río Furelos, que vai xa completamente contaminado, vale? Decíamos que o Castro de Piñor, apenas a 1 kilómetro, nos impedía ver a chaira da Madanela. Hoxe non existe o Castro de Piñor, hoxe vemos unha ladeira completamente devastada pola actividade de minería a ceo aberto dunha canteira, as canteiras do Rechinol, non? Dende a nosa casa escoítase o tropeleo da maquinaria triturando pedra, escoítanse e vense as boaduras, non? Así como Otero Pedrallo hai un século, víamos horizontes que eran prácticamente inamovibles, impertérritos, que non mudaban en séculos. Eu vexo como cada día voan polos aires anacos de horizonte diante das miñas narices, non? Decíamos que xa ese Castro de Piñor que non existe, que caía para a depresión do río Furelos, que cruzaba de norte a sur, xa decimos contaminado, non? Miramos cara ao sur, e aí sigue estando o macizo do Farelo, ilzado de muiños eólicos, e a Serra do Faro detrás súa, ilzada de muiños eólicos, non? Entre o Farelo e a canteira hai unha franxa de asfalto que é o novo tramo da autovía 54, que se inaugurou hai pouco, inaugurou o ministro Óscar Puente para unir Palas de Rei con Melide. Agasallámoslo cunha camiseta que poñía Altrinón para que soubese da problemática que temos. Falo deste tramo de asfalto porque é importante porque pasa xusto pegado á famosa finca de Quintas, non? Onde se quere erguer o proxecto Gama, que é a fábrica de celulosa soluble máis grande de Europa, vale? Curiosamente, hai un acceso da autovía que ainda está sin abrir que dá directamente á fábrica, o sea que isto xa tiña que estar planificado antes probablemente. Non? Entón, a toda esta paisaxe que vos acabo de describir de devastación e de degradación, o único que lle falta é esa cheminea de 75 metros dunha fábrica de celulosa, non? Botando, bolsando todos os días na atmosfera máis de 8 toneladas de gases tóxicos que respiraremos eu, a xente que quero e a miña veciñanza, non? E que non temos por que respirar, é o único que falta para que a terra do medio que vos falei se convirta no que se coñece como unha zona de sacrificio.
inda que hoxe en día a sensación é que prácticamente Galiza entera é unha zona de sacrificio, non? Para extraer materias primas e enviar fora, para extraer enerxía e enviarla fora a costa dos que habitamos esta terra, non? E basicamente o primeiro capítulo fala deso, da xeografía física. No segundo capítulo abondo no tema da xeografía, pero xa falo da xeografía emocional, da xeografía psíquica, non? De como un territorio, de alguma maneira, permea no teu interior, acabase implicando coa túa conciencia, non? E como ti, de alguma maneira, botando raíces, acabas formando parte dese territorio, non? E esta tamén é unha historia un pouco longa, porque, claro, eu non son da terra, non nací na Terra do Medio, entón non tería motivos obxectivos para ter raíces aí, non? Eu criei-me en Barcelona, meu pai e miña mãe sí que son da Terra do Medio, son de Vilareda, unha parroquia de Palas de Rei, marcharon moi novos a Barcelona, emigrados. Eu nacín ali, criei-me ali hasta casi cumprir os 14 anos, e a esa idade, meu pai e miña mãe decidiron regresar a Galiza, non? A terra das súas raíces. E o que para eles foi o regreso, para min foi un desterro e un exilio, non? Para min foi un feito traumático vir a Galiza, sobre todo polo contraste tremendo que había entre esa Barcelona urbana, mediterránea, non? De clima cálido, e acabar nun burato daquela nos anos 80 como era Palas de Rei, non? Con ese clima que eu non sabía o que era o clima de Galiza no inverno, pero sufrimos moito, non? Entón, digamos que viví unha adolescencia que é moi problemática, moi tormentosa, non? Moi treboenta, na que eu sufrí moito e fixen sufrir moito a xente que tiña ao meu arredor. Porén, aínda que vos dibuxe esta adolescencia tormentosa, había claros de luz nesa adolescencia, non? E eses claros de luz os teño ligados ao territorio natural do Alto Ulla, vale? Porque ali as posibilidades que tiñas de bañarte no Brao, bueno, había unha piscina de palas, pero, bueno, sobre todo íbamos aos ríos. Entón, estamos falando de tempo estival, calor, volver a bañarte, eu criei-me nos Braos prácticamente, paseinos casi todos na Barceloneta, en Barcelona, a praia, non? Era moito de praia, entón, de alguma maneira, para min, no Brao, volver aos ríos, aquí na Galiza era como un pouco recuperar o paraíso perdido da infancia, non? Eu lembro, por exemplo, que cando en Melide iba ao instituto, viñamos os primeiros días de calor en maio, latábamos a clase, marchábamos ao río Furelos a bañarnos, daquela non estaba contaminado, podías bañarte, e bañábamos espidos secábamos o sol, e era unha auténtica maravilla, collíamos as bicicletas en palas, íbamos a Tostas de Chorexe, que era o río Ulla, non? A 10 kilómetros, pero íbamos a bañarnos ali, ou cando facíamos travesías polas torrentes de Mácara, que son un auténtico paraíso natural que se non coñecedes vos aconsello visitar, porque paga moito a pena visitalas. Casi entre caborcos e cañóns de pedra, bueno, de alguma maneira liguei ese territorio do Alto Ulla a recuperar o paraíso perdido da infancia e a través da poesía, non? Un proceso, para min a poesía é busca de coñecemento, non? De verbalizar partes da tua conciencia que están sin verbalizar, non? De sacalas a luz. Durante moitos anos a min fascinaba este tipo de territorio, non? E acabei descubrindo que de alguma maneira ir a estes territorios do Alto Ulla era casi como retornar ao útero materno, como recuperar a protección uterina no ventre da nai e sentirme protegido. Eu que estaba tan agredido por esa adolescencia treboenta da que vos falei, pois digamos que aí atopei o meu espazo de luz, de calor, de protección, de volver ao paraíso perdido da mocidade. Entón, claro, con todos estes elementos tan subjetivos, non? Imaginade o que supón para min, non? Para ese habitante da Terra do Medio que escribiu ese libro, que ahora veña unha multinacional portuguesa e diga que queremos plantar unha fábrica de celulosa xusto neses enclaves onde eu botei as raíces, e unhas raíces que tanto me costou botar, non? Porque xa pasados 20 anos cando empecé a sentir que tiña raíces nese territorio, non? Cando empecé a internalizar ese proceso interno, non? Entón, de aí ven esa xenreira, esa tan subxectiva e tan visceral que sinto contra ti, e que va máis alá dos argumentos científicos e dos argumentos racionais, non? No libro que animo é a que a xente busque dentro de sí, porque estou seguro que todas as nosas raíces
ten moito de subjetivo e de visceral como estas que acabo de describir aquí, non? E creo que dai podemos tirar a forza para unha loita que se prevé que vai ser longa e dura, non? É moi necesario. O núcleo do libro é eses dos primeiros capítulos. Non quedan outros dos capítulos máis breves, e un deles, no terceiro, falo de un escritor que para min foi fundamental na miña formación como persoa, e é Henry David Thoreau. Thoreau foi un escritor estadounidense que viviu no século XIX en Concord, unha vila rural de Massachusetts, non? E fíxose famoso porque fixo unha especie de experimento consigo mismo que consistiu en marchar a unha cabana construída por el mesmo no medio dun bosque, non? A cara dunha lagoa que se chamaba Walden, non? Para vivir só co esencial, non? Estamos falando dunha época na que Estados Unidos xa se postulaba, non, como a gran referencia do capitalismo, non, do consumismo. Thoreau estaba apostando por outra vía de vida, non, que consistía en vivir solo co esencial e con respeto escrupuloso á natureza e ao medio ambiente, non? Entón, con esa casiña que se fixo, cos seus libros, coas conversas cos seus amigos, e sobre todo saindo moito a perderse polos bosques, que era o que realmente lle gustaba, con ter o alimento suficiente para, un teito para estar protegido da intemperie e alimento para alimentarte, e despois eso, conversas cos amigos, libros e vivir a vida, non? Vivira con absoluta intensidade, non? E de alguma maneira demostrou que non é necesario ter contas bancarias inmensas, nin ter moitas propiedades, nin acumular posesións para ter unha vida do máis intenso para vivir con dignidade, non? Que non se necesita nada disso. Por desgraza, todos sabemos o camiño que tomou Estados Unidos. E creo que ese modelo de vida é moi inspirador ahora para esta loita que temos contra Alti, pero ademais Thoreau escribiu outro libro que probablemente sexa o seu libro máis influinte. A Walden é bastante influinte, pero ten outro que é unha especie de plaquete, unha conferencia que deu e que se acabou imprimindo, e que o seu título xa o di todo, non? Do deber da desobediencia civil. Thoreau foi ante todo un rebelde, unha persoa que loitou por causas que daquela arriscabas moito, como por exemplo a loita contra a escravitude en Estados Unidos. El formou parte do entramado do que se coñecía como o ferrocarril subterráneo, non? Que eran rutas para axudar a escravos a escapar a países ou a estados onde podían vivir en liberdade, non? Thoreau se chegan a cachar, probablemente, en algún momento chegou a axudar a fuxir a reos acusados de alta traición. Podería, supoño que ser acusado de alta traición tamén ser fusilado, non? Quero dicir que arriscou moito con todo iso. Entón, do deber da desobediencia civil, non? Ese pequeno libro inspirou moitísimas loitas ao longo da historia. Estou pensando, por exemplo, xente que se sentiu influenciada por ese libro e que o tivo como referencia, non? Gandhi, na súa loita contra o imperialismo británico na India, a súa loita no Pacífico, Gandhi era seguidor das ideas de Thoreau. Martin Luther King, na loita polos dereitos do povo afroamericano en Estados Unidos, era seguidor das ideas de Thoreau. Ou, por exemplo, Tolstoy, que era unha persoa moi crítica coa pobreza extrema que se vivía na Rusia dos zares que la habitaba, pois tamén seguía as ideas de Thoreau, non? Eu creo que esa idea de desobediencia civil tamén pode ser moi interesante según a que etapa cheguemos na loita contra Alti, non? Entón, por eso quixen afondar neste autor, neste libro, non? Porque creo que pode ser moi inspirador para a nosa loita. E finalmente, o último capítulo, o cuarto capítulo, titulei no Dignidade. Titulei no Dignidade porque penso que a loita contra Alti, máis alá da loita contra un determinado proxecto empresarial, máis alá dunha loita contra un sistema, non contra un sistema capitalista, eu creo que sobre todo unha loita en defensa da nosa dignidade, non? Eu o que fixe foi un pouco investigar o concepto de dignidade ao longo da historia do pensamento, da filosofía, non? E Kant dicía que o ser humano perde a súa dignidade cando deixa de ser un fin en si mesmo e se converte nun instrumento, nun medio para que outros consigan os seus fins a través dele, non?
Entón, basicamente, o proxecto Gama, o sistema capitalista, o que precisa de nós precisamente eso, que perdamos a nosa dignidade para sermos só engrenaxes da súa maquinaria, non? Que quere Altri de nós? Altri quere operarios para a súa fábrica, que é o que nos venden como a gran bicoca, non? Os postos de traballo, por certo, nun sector empresarial, un índice de enfermidades gravísimas ligadas á exposición a componentes químicos tóxicos, non? Que ten letra pequena esos postos de traballo, quere operarios para as súas fábricas e quere consumidores para os seus produtos, porque o que queren eles basicamente son beneficios a costa do que sexa a costa de cargarse o río Ulla, sexa a costa das plantas endémicas que hai nesa zona que non hai en outro lugar do planeta Terra, sexa a costa da economía do camión de Santiago, sexa a costa do territorio, sexa a costa da calidade do aire que respiramos, non? Dais igual. Eles o que queren son beneficios e para eso nos queren utilizar. Somos solo engrenaxes ou medios para conseguir os seus fins. E aí perdemos a nosa dignidade. Entón, a loita contra Altri é unha loita en defensa da nosa dignidade, non? E este capítulo final foi casi unha excusa, non? Para, estudando o concepto de dignidade, acabar verbalizando, dixemos antes o tema da poesía, que consiste en mirar partes da nosa conciencia que intuímos pero descoñecemos e verbalizalas para que se sean realidade, non? Entón, o que fixen na parte final do libro foi verbalizar o que para min é a dignidade en relación coa problemática de Altri. Entón, con o seu permiso, vou ler esa parte, non? Esa finalización, se queredes falamos sobre o que queirades que teña que ver con Altri. Di así: dignidade, erguerme polas mañás, asomarme á ventá do meu dormitorio e non ver as columnas de fume dunha fábrica de celulosa emporcallando a amencer. Dignidade é non ficar impasible cando ameazan con envenenar o aire que respiran as persoas que amo. Dignidade é tomar nas miñas mans a terra e a lingua que me legaron os devanceiros e cando na vellez non poida sostelas, cederllas intactas aos meus fillos para que as porten con orgullo. Dignidade é preservar o fulgor de tesouro precioso que custodio con celo draconiano nos enclaves de Alto Ulla, ali onde sobrevive o paraíso perdido da miña mocidade, para poder retornar a él sempre que queira con só invocar a súa integridade presentida. Dignidade é revolverme contra a prepotencia monetarista dos politicastros raptados polo gran capital e os seus quincalleiros, cuspirlles na cara que non todo é negocio, que non todo pode ser mercado, que por moitos montes ou cordilleiras de cartos e poder que acumulen, xamais me guarecerei na fiaxe estéril da súa sombra. Dignidade é non malvivir no desacougo de presaxiar funestos meteoros a arrasar os alimentos da miña horta, fraga e pradaría, non engordar ratas de sumidoiro no corazón do meu celeiro. Dignidade é non claudicar cos argumentos falsarios do despropósito, defender a conciencia o que a ciencia con razón me invita a protexer. Dignidade é ir da man cos seres vivos cos que comparto hábitat, construir tamén con eles comunidade, ou liñar xuntos as extremas do noso territorio para delimitar a inviolabilidade de todo o necesario para a nosa supervivencia, para manter definidos e precisos os trazos da nosa identidade. Dignidade é non converterme en medio ou instrumento do sistema económico e político imperante para que este acade os seus fins a través de min. Ser persoa antes que consumidor, ser humano antes que escravo. Dignidade é non hipotecar esa dignidade que teño, nin a miña liberdade para que outros fagan negocio e practiquen a usura e especulen impunemente con elas. Dignidade é vivir a conciencia e zugarlle todo o miolo á vida para non chegar á morte e descubrir que non vivira. Dignidade, aquí e agora, dende a Terra do Medio, no ano 2025, é dicir, Altri non. Gracias. Antes de dar paso a si hai alguna pregunta, alguna intervención así, recordar que temos o libro de O que quero dicir de Guanteino, gracias a Librerías y Salgas, e nada, que se depois queres comprar ou así, pues, que dades, o que sexa. E nada, e máis, non sei se hai alguén que
Non saben que facer alguna pregunta sobre a cuestión. Por certo, temos unha manifestación este domingo, 14 de decembro, en Compostela, que contra máis xente vaya, mellor. Sí. Porque agora, despois dos dous varapaos grandes que lle deron a Altri, non? Que foi negarlle o acceso aos fondos de descarbonización, non? Que eran 250 millóns de euros, e despois de negarlle o enganche eléctrico á rede estatal, non? Porque había que mudar toda a rede estatal para poder fornecer de electricidade a Altri. Con eses dous hándicaps a cousa non parece que vai ir para diante, entón é un bon momento para facer esa manifestación e intentar presionar e exixir a Xunta que a que espera para denegarlle xa a autorización, non? Con eses dous elementos aí debería facelo, pero bueno, a ver se saindo a rúa non son máis caso. Non sei, Xosé, pero ainda están permitindo plantar eucaliptus para non saber. Non, pero eso xa... Ainda están permitindo. Pero... Había unha maratón, o sea... Non, pero eso foi durante a toda a moratoria, Mira, ti coñeces a Mariño, a Lois Mariño de Méride. Sí. Mariño, hai non moito, xa en plena moratoria, viu que estaban plantando eucaliptos preto dunha finca súa e tal, entón chamou aos axentes forestais, mirade, nesta finca, contra referencia catastral e tal, están plantando eucaliptos. Resposta, vas a denunciar? Non me vamos a estar plantando eu non vou denunciar ao meu veciño, pero estou vos informando que están plantando eucaliptos aí para que actúes en consecuencia. Pero vas a denunciar? Non denuncio, non... Que además teñen unha estrategia. Ocultannos poñendo de arredor salgueiros por aí, sabes, que eran... Isto, cando me dixeron o outro día, é que dixen, é que non pode ser, non me contes máis que non... que me estou poñendo mala. Pero há moitos anos gobernados así, quero dicir que... Pero incluso antes de que non vese moratoria, hai unhas normas para plantar. Tens que guardar X metros con respecto a outra vías de comunicación, tens que guardar unhas distancias con respecto a fincas veciñas, porque ti, por exemplo, se plantas ao borde, os eucaliptos, toda a sombra que proxectas, se o lava en prado de vacas, todo onde se proxecta a sombra non hai hierba, entendes? Entón, claro, iso nunca se E non respetou. podes plantar uns nabos, nin unhas coles que che vayas a follas Pero é que eu cando traballaba no Sindicato Labrego Galego se fixo durante uns anos unha campaña para denunciar casos concretos. Bueno, aquí esta finca non das medidas, esta finca está en terra agraria, non? Etcétera. E entrou caso silencio administrativo. E denunciabas ali directamente e silencio administrativo. Non se facía absolutamente nada, que era unha permisividade total. Son, digamos, o de plantar eucalipto en terra agraria, que era totalmente ilegal e se permitió. Que hace que neste libro, por exemplo, falo de ali moi pegado á finca de Quinta, onde se quede a celulosa, está toda a parcelaria de Barazón. A gran parte da parcelaria de Barazón está con eucalipto. Estamos falando de concentración parcelaria. Estamos falando de fincas de uso agrario nos que a Xunta puxo igual 1 millón de euros para facer a concentración, o sea, con cartos públicos, para que se lle dé a uso agrario. Está plantado eucaliptos que é totalmente ilegal. E así todo o país. Somos gobernos. Entón, por eso que non hai que dormirse con esta de Altri. Nin unha cousa nin outra. En que probabilidade, bueno, máis ou menos, pensas que non se vai poñer? Non o sei, é unha incerteza total porque se dentro un par de anos, incluso antes vendo como está o panorama por Madrid, goberna Feijóo con Abascal, quen lle quitou o permiso para, que non lle deu permiso para o enganche eléctrico, pois ten que Pero Altri non vai estar esperando eternamente a, non? Terá outras opcións para... Non o sei, que dis Altri? Sí, outras opcións empresariais. O único cambiar de proxecto e modificar outro que se adapte ao que lle piden, pero este proxecto actual eu creo que non vai a ningures, a non ser, xa che digo, que haxa un goberno amigo aí que lle cea para dentro. O goberno amigo só teñen en San Caetano, pero falta Moncloa, claro. Por exemplo, o tema este do enganche a rede eléctrica, estou seguro que se gobernase o PP ou o Feijóo, que lle daban un día para outro, vamos, seguro. E as axudas para descarbonización xa buscarían a maneira de disfrazar o tal, pero non me extrañaría nada que lle desen tamén. É dicir, aí depende moito da vontade política tamén. Outra cousa é se
as protestas sociais que son previsibles que vai haber se seguirían para adiante, pero non sei. Desde logo non nos podemos quedar dormidos. O tema está aí, sei que últimamente non se fala moito do tema, porque está a piques de... A cousa está como sigue. Quedan 2 permisos por conceder para que a tri vaya para adiante. Un é o permiso de augas de Galicia, que depende da Xunta, e outro é a autorización ambiental integrada, que xa é o permiso que, unha vez que todo Dios deu os seus permisos a distintas consellerías e departamentos, xa é o permiso total, non? E son os 2 que faltan por dar. Rueda dixo ahora que está a cousa en stand-by. Estáse tardando moito en dar a autorización ambiental integrada, porque se pensades no proxecto das Pontes, que tamén é un proxecto que está relacionado con o tema do textil, de celulosa e tal, non diante 2 meses. Aquí levamos como 8 meses e non se pronunciaron. Eso quer decir que están parando a trede, sabes? Que non o ven nada claro. Entón, agora mesmo, en caso de que a Xunta dea ese permiso a través de Augas de Galicia e a autorización ambiental integrada, hai a plataforma Ulloa Viva entrando no proceso judicial. Vía contencioso administrativo contra ambas resolucións, e aí xa estamos falando de pagar informes periciais, abogados e tal. Houve unha campaña de crowdfunding co que se recopilaron, creo que foron sobre 84.000 euros, algo así, e tirar deso está xa a USC implicada, non? Porque se encargou a varios departamentos da USC que fan os estudios para eso, e agora está en stand-by a saber a ver como reacciona a Xunta. Se dá estes 2 permisos, vamos a vía judicial. O sea, digamos que xa deixamos as rúas para meternos nos tribunais. E se non, pois non sei. Que ahora a cosa está en stand-by, pero porque a Xunta xa digo, non se pronuncia. E se non se pronuncia é porque non é moi clara. Bueno, están agazapados, Xosé, como en todo. Sí, pero... Quer dizer, que tiron tempo abondo para pronunciarse. Quer dizer, podría ser un pronunciamento negativo, pero están sin pronunciarse, simplemente están en stand-by. Un zorrito. Sí. Non, confianza pouca. Cero. Confianza cero. Dende o punto de vista emocional, como foi, bueno, para ti ou para a xente que coñeces, o primeiro momento, o primeiro impacto a primeira formación que recibe de van poñer isto aquí? Non sabes, nese momento en que te decatas de... Un pouco caótico, sabes? Porque, quero dicir, a plataforma Ulloa Viva, que ahora é, digamos, unha asociación na que nos integramos entre moitos concellos, ao principio foron respostas dispersas, non? Que si de Antas de Ulla, que si de Monterroso, que de Palas de Rei, que si Melide, cada quen cosa... Hubo bastante caos, non? Hasta que se logrou organizar aí unha entidade tal. E a nivel emocional, cada quen debería decir como sentiu el, pero para min foi de absoluta indignación. Vamos, eu desde o minuto 1 me ofrecín a plataforma Ulloa Viva para que eu son xornalista, non? Para que utilizasen as miñas habilidades como eles estimasen oportuno para traballar voluntariamente, e como a min moitísima xente, non? O sea, eu que vin foi un xurdir dun espírito de loita que non coñecía en esa zona, nin en Melide, nin na Terra do Medio, sabes? Porque, bueno, Palas, por exemplo, é territorio do PP de toda a vida, pola nosa zona, bueno, vamos alternando e tal, sí que ten habido contestación contra os conflitos e tal, pero como este nunca vi. Pareceme moi positivo nese aspecto, non? A xente que non tiña unha relación co ecoloxismo, nin coa militancia, nin con sair á rúa a protestar e tal, vela na rúa, non? E a mí eso parece moi positivo. Moi positivo, porque ao fin e ao cabo xa comentábamos antes, non? Aquí en Galiza temos a experiencia de ENCE, entón todos sabemos o que é unha celulosa, todos sabemos o que é a eucaliptización, sabemos o que nos están ofrecendo, non? Multiplicar todo eso, ir a peor. Entón, houve moita xente que se rebotou, e ademais, moita xente que sabe o que ten unha celulosa en Pontevedra, entón que non a quera cada unha casa. Entón, estou falando incluso xente do PP que está en contra deso, non? O PP, por exemplo, en Melide sempre foi moi cauto, se abstiña nas mocións sobre Altri e tal, non votaba en contra, o sea, moi...
eu creo que sacaría de positivo eso, non? O feito de que a xente que defenda o seu, non? E ese sentimento de defensa e de protección do que temos, non? Eu creo que é o máis positivo que me tiro deste proceso. O Quintas compraron xa a terra, o terreno. Porque o Quintas, as últimas Non me cousas que consta. oí, é que con el, a él ninguén lle comprou o terreno, de momento. Eso foi o principio, agora non sei como está a Sí, cousa. sí. Vos sabes que de que finca falamos, da finca de Quintas? Non sabedes, verdad? Quintas foi un personaxe moi curioso, foi un empresario destes self-made man, non? Que se fixeron a si mesmos, creo que estivo na migración en Barcelona e por aí, non? E despois, durante moitos anos, ele era da zona de Santiso, non? Durante moitos anos dedicouse a comprar fincas para unidas todas, creou unha pedazo de propiedade, pero non sei cantas hectáreas, unha burrada, quer dizer, hai moi poucas fincas en Galicia ese tamaño, non? Está pegadiño ao río Seco, non? O que fai de fronteira entre a Coruña e Lugo. E un tipo, bueno, el tivo unha explotación de leite ecolóxico nesa finca mentras viviu, non? Ao final desfíxose das vacas e quiso montar o primeiro coto privado de caza en Galicia, pero, bueno, era zona protegida e non lle deixaron. E tal, pero era un personaxe moi curioso porque o tío incluso chegou a montar un sindicato agrario. Era un sindicato agrario unipersonal, pero durante moito tempo aparecían as pancartas junto ao sindicato do Arreo Galego, Unións Agrarias, nas manifestacións pola cota, era moi curioso, non? Era un sindicalista que chegaba nun Porsche, que tiña un Porsche daquela e tal, non? E era unha cousa moi simpática. Sí. Xa morreu, Entón, bueno, o legado que deixou aí foi unha finca nunha sola propiedade, pero inmensa, non? Non sei, 200 hectáreas, igual me paso, non sei. Unha burrada grande con unha lagoa dentro e tal. Entón, claro, eso é unha perita en dulce para Altri, porque non ten que andar nin negociando nin expropiando propiedade por propietario, non? Quer dizer, ten todo prácticamente nunha sola finca. Entón, bueno, despois ten moi preto o río Ulla para coller agua, porque necesita moita agua, non? 46 millóns de litros diarios de agua, que son os que procesaría. Bueno, ten eucaliptos preto tamén, además unha zona aínda que queda moito por plantar. A Ulloa é unha zona que, se dividimos a provincia da Coruña de Lugo, que a partir da Ulloa xa é moito máis vegetación autóctona, carballeira, soutos e tal, non? E xa de Melide para Santiago, sobre todo a partir da Arzúa, xa é todo eucalipto, non? Que hai unha frontera aí neso, non? Entón, digamos que queda toda esa zona da provincia de Lugo que teñen aínda virxe para plantar eucalipto. Supoño que van por aí os tiros, non? Estou lembrando ahora que comenzaron vendéndonos que querían poñer unha empresa de fibras... Textil, sí. De fibras textiles. Sí. No, é que é unha empresa de fibras textiles. O que se calaron é que a materia prima para facer as fibras textiles é celulosa. Claro, claro. Al principio decíamos, bueno, pues está ben que se faga unha cousa que se regenere todo o verde, que se convirta en outra Sí, cosa. claro, quen vai decir que non a unha biofábrica que non chamaba, claro, de fibras textiles ecolóxicas. Viñeron no vendendo así, de feito, Foi o que firmaron, foi o que firmaron no pagamento. Porque además precisamente o tema do lixo textil é un dos problemas ecolóxicos máis graves que hai no planeta, porque non é reciclable, a maioría da roupa non é reciclable, está almacenándose en países do terceiro mundo. No deserto de Atacama hai auténticas cordilleiras de roupa usada, en Nigeria, é unha auténtica animalada. Entón, bueno, claro, podes ver con vos ollos, pero claro, dinche, vamos a fabricar 100.000 ou 150.000 toneladas de liocel, pero para fabricarlas temos que fabricar 400.000 toneladas anuais de celulosa, en base ao eucalipto, digo, onde está? O liocel non se fabricaría ali, fabricaríase a pasta. Despois, iría para outro lugar. No, creo que o liocel, no, a intención creo que fabricarlo aí, pero da igual, da igual, é unha fábrica de celulosa. Sí. E é a fábrica de celulosa soluble máis grande de Europa. Quero decir que non é unha fábrica calquera. Estamos falando de 46 millóns de litros de agua diarios que consume a provincia de Lugo inteira. Así con un cálculo estimativo de número de habitantes, acá non sei, 20 litros de agua de consumo diario ou non sei cantos, e dan as contas. Nese sentido, falabas de orgullo da xente que
ali a zona contra este proxecto e tal, pero non tivestes tal resistencias, porque, quer dizer, Se ganó o PP, quer decir, o PP... se digo Unión Popular, no sentido de que hai unha empresa que promete postos de traballo, que tal, que igualmente ¿Sabes qué pasa? Que en esa zona apenas hay paro. Y hay empresas muy potentes que dan muchos puestos de trabajo, ¿no? Por exemplo, a fábrica esta de ovos de mosca de Palas de Rei. Palas de Rei fixes unha fábrica para, bueno, creo que son larvas de mosca para facer proteína animal, para pagándose e tal. Creo que están pedindo ahora que van a facer unha ampliación, fixeron un proxecto industrial estratégico, creo que van a dar 100 postos de traballo ou algo así, non? Está Gym Sports, que é unha distribuidora de material deportivo, fabricante de material deportivo, que debe ter máis de 100 empleados, o sea, é unha auténtica burrada. Ten en Triacastela, ten en Palas de Rei, que decir, está o camiño de Santiago. Dicíabolo antes, que decir, Palas de Rei ten máis plazas hoteleiras que habitantes. Palas de Rei debe ter hoxe en día 3.000 ou 4.000 plazas hoteleiras, que é unha auténtica animalada. Para Palas de Rei, que non sei se coñecedes, un núcleo urbano, pero mínimo, vamos, que decir, o típico núcleo urbano rural que non ten nada. E Melide xa non digamos, que decir, o Camiño de Santiago deixa moitísimos cartos e queren plantar unha celulosa a 2 km do Camiño de Santiago. Que decir, a celulosa estaría a 2 km do Leboreiro, que é unha parroquia de Melide pola que pasa o Camiño de Santiago. Que decir, entón estás matando a galiña dos ovos de ouro para crear, o sea, beneficios para uns accionistas anónimos de Portugal ou de onde sexa, a costa do río Ulla, porque claro, o río Ulla xa non é só que pase por a nosa zona, é que o río Ulla desemboca na Ría da Arousa, non? Quer dicir, o abastecemento de agua potable para toda a poboación que hai pola ribeira do Ulla. Quer dicir, a Ría da Arousa, os bancos marisqueiros que estamos falando, ten en conta que a fábrica, o sea, son 46 millóns de litros de agua que capta, consume 15 millóns de litros e devolve 30, obviamente contaminados, que nos están vendendo que van nos parámetros que di a Unión Europea, vale, contaminados, me da igual, entendes? Claro, que decir, onde está, que me importa que me dean 500 postos de traballo? Que non chegará a 500. A 500 postos de traballo de xente que supoño que non queirá vivir a carón dunha celulosa. Ten a autovía pegada á fábrica, viven en Lugo. Está a 35 km, ou así, 40. Que decir, por autovía estarán a media hora. A nosa desgraza para máis xente, conselleiro de Medio Ambiente De Melide. de Melide. Ángeles Vázquez, que Sí, temos aí. A maior defensora do proxecto, ela ten ali a súa vivenda, con seus pais, con seus fillos. Sí, pero esta tía está aí polo que está. Que lle sale moi ben. Xa nos fastidiou a depuradora de Melide, cando se fixo, cando podía ter o polígono industrial unha depuradora e non verter. Antes falábamos de que estaba o río Furelos contaminado polas vertidos do polígono industrial. E a ti comenteixe que a miña muller, cando era alcaldesa, que paralizaron unha obra, non? Que esa obra era a depuradora do polígono industrial. Que decir, esa obra xa estaba orzamentada e estaba empezando a construir, non? Esta tía paralizou, non? E desde aquela, sin depuradora. Que decir, o polígono industrial podería ter unha depuradora desde aí, estamos falando desde o ano 2008, 2010, non sei. Sigue vertendo directamente, punto. E sendo conselleira de Medio Ambiente non fixo nada para revertir a situación, que é curioso. No, de feito, é que lle pagaron un favor xa convertindo en conselleira. Sí, para máis de Medio Ambiente, para máis limpo. Claro. Temos que desgracias. Por ejemplo. De xente pagada. A min dúas cousas que me chamaron a atención. Dixeches que Galiza era unha zona de sacrificio. Quen é que nos está sacrificando, dicindo que aquí onde ter que ir todas as porcalladas, as cousas contaminantes. E segundo, falabas como unha alternativa de Tudor, non? O filósofo este que conxugaba a protesta, non? A protesta con ecoloxismo. Non? É unha forma que ti dis que é unha proposta que faz de que... Nunha época que o ecoloxismo non existía ainda, pero bueno... Bueno, pero que agora, se tuviéramos que ler a idea de todo, conxugar a protesta, non? A protesta civil con ecoloxismo.
Entón, un pouco como se leva a cabo coas pés na terra esa proposta, esa acción de Turón. Como se traduce? Na plataforma... Como leamos, como pode levar calquera, salindo a rúa a protestar, colaborando con movimentos ecologistas e defendendo contra vento e marea e contra uns poderes que sabes que non tes o tamaño como para David contra Goliat, pero hai que estar aí, porque se non decimos nada, eu creo que aí tamén está a dignidade, en non quedar calado, sabes? Protestar con independencia de que vaya a sair derrotado, non, quero decir, eu creo que a dignidade está en non conformarte co que che están dando, non? Quer decir, Galicia, claro que Galicia está sendo explotada de maneira absolutamente colonial. Quer decir, eu creo que o centro, a metrópole que nos está explotando é Madrid. Quer decir, a Comunidade de Madrid, quer decir, estamos falando dunha cidade de, cantos son, 5 millóns de habitantes, máis todo o resto da comunidade, non? Que produce Madrid para alimentar semellante poboación? En fin, trae todo de fora. Que decir, produce a súa electricidade para abastecer eso. Produce as materias primas que necesita para semellante, que decir, canto consume diariamente todos esos millóns de persoas, non? Que decir, os alimentos de onde veñen, que decir, estamos mantendo, que decir, unha cidade monstruosa e artificialmente megalomaníaca, non sei, que decir, ten un tamaño que non é sostible, é insostible desde todos os puntos de vista, estamos mantendo, non digo Galicia, quer decir, estamos falando de toda a periferia do Estado, vamos. Entón, eu creo que todos os recursos, a maior parte dos recursos mineiros de tal, están sendo explotados por empresas que teñen a súa sede social en Madrid, que pagan impostos en Madrid, pero que nos deixan a nos toda desfeita. E a cornisa cantábrica, pues, parece ser que somos os productores de eucalipto para, non sei se xa para Madrid ou para o resto da Unión Europea e tal, pero que decir, estamos dando aí o papel para... Porque, bueno, por aí por Cantabria e por Asturias ten cheja o tema do eucalipto. Sí, uf. No País Vasco non creo. Non sei, descoñezo, pero... Antes Eu sí que teño estado por Cantabria, así por os montes e tal, e parecía que nas Asturias teñen moita zona protegida tamén, cos picos de Europa e todo eso, pero, bueno, onde poden plantar eucalipto tamén plantan. Tamén teñen unha celulosa, eles, a de Navia. Unha máis. Se non, bueno, estás aquí un pouco máis, non? Como? Estás un poquinho máis. Sí, a contar isto. Nada, lembrar que tedes os libros aquí, se queredes comprar, que os así e tal. E comentar calquer cousa a respecto do libro. E nada, sen máis, pois, obrigado por vir. Pois moitas gracias a vos por o convite.